pensando que despois imos a debatir sobre isto na mesa e preguntaremosles tamén aí na casa. Bueno, abordamos agora un tema do que seguro que moitos están a falar tamén, que é esa volta ao gimnasio, que é outra das estampas, querida Fátima, deste outono, porque, segundo os datos, setembro e xaneiro son os meses nos que máis altas hai no gym, pero tamén hai un porcentaxe de abandonos bastante elevado, compañeira. Que vos xeito tes, Mirade, eu, Rocío, amigos meus, eu creo que xa vou abandonar. O abandono, e levo na máis aquí unha hora. Estou reventada solo de coller esta pesa, así que imaginade a constancia que teño eu co deporte. Ai, bueno, xa estou agotada, pero mirade, María, por exemplo, xa levas aquí un anaquiño e, carai, canto tempo levas anotado ao gimnasio? A verá, 2 semanas. 2 semanas. De repente dixeches, propósito de setembro, como foi? Empezar eses propósitos que marcas cando ven o outono e dis, bueno, esta vez vai ser en serio, vou ao gimnasio. Pero as estadísticas, quero che dicir, querida María, que din que moita xente di, bueno, está ben ao principio, pero pois a mellor estou na casa, non? Costa moito, sí, moitísimo, pero hai que facelo por un mesmo, sí. Cando terminas, senteste moitísimo mellor que cando empezaches, pero costa. Eu vou dicir que teño maniotas, moito mellor non me... No, tes razón, o deporte é dopamina, verdade? Sí, é moita, bueno, sales con moita enerxía para o resto do día, pero facer o esforzo de vir e encontrar ese momento adecuado non é fácil, Non, xa estamos vendo, ainda que aquí hai xente animada. Mirade, Manuel, ele aquí o responsable, verdade, do gimnasio, que te vemos aí... Notas ese aumento de inscripcións, de xente que se está inscribindo agora en setembro? Sí, agora en setembro, depois do verán, como no verán vai o tempo, están facendo máis actividades, a xente que anda a volta ao cole, tamén xa os nenos están na casa, hai máis tempo libre, volvo ao gimnasio, a xente que se mantiña rutinas. Mira, eu xa vexo que está parado, enfoca, Ángel, enfoca, porque aquí a xente di, voume escabullir un pouco, dalle aí, Enzo, dalle aí. Novos, con ideas novas e con planteamentos novos, pensese por recomendación do médico, pois por facer deporte, por perder de peso, ou por toparse un pouco mellor de todas as edades, pero sobre todo xente xoven entre 20 e 45, 50 anos, e depois temos excepcións como a Toni, que ten 56, está moi fuerte. Home, estámoslo vendo a Toni, carai. E Enzo con 73. Mira a Toni levantando eso como se fose unha pluma. Vamos a falar, gracias, Manuel, vamos a falar, canto pesa isto, Toni, canto pesa? Lo peso no, que interesa la constancia. Non se trata de canto pesa, non de... Ti podes comigo en peso? Podes comigo? Cólleme aí, que eu peso máis ou menos como isto. Vaime coller, de verdad. Espera, que estamos en directo, aí vai. E ao mellor ainda peso máis que as pesas, non, está claro que o gimnasio sempre pesta. Veña, rematamos aquí con Enzo, que ademais non podemos deixar de falar con el, mira de que voltas dou aquí no gimnasio, porque a xente está na casa dicindo, Enzo xa non ten 20 anos, xa os tiveches, e aquí sigues a pé de cañón, porque o gimnasio... A pé de cañón, porque o gimnasio é importante sempre, non importa a idade. Non. Eu teño 73 anos, estou enfermo, pero isto me dá la vida. ¿Ves? Esto me da la vida todos los días que puedo venir y mi lema es, si yo puedo, tú puedes. O sea que cualquiera puede venir al gimnasio, hacer deporte, que el deporte es importantísimo, sobre todo el deporte con peso. Vale. Pois veña, vou dar paso a graciñas Enzo e graciñas a todos. Vou dar paso a unha enquisa que nos fixemos ali nas rúas de Santa Coma para saber a xente na rúa que opina de volver ou non ao gimnasio en setembro. Ai, veña, dalle dentro o vídeo. Notas ti que agora en setembro apúntase máis xente ao gimnasio? Sí, sobre todo este ano, máis incluso que o ano pasado. O que veñen en setiembre é porque lle parece que en 2-3 meses que se consiguen as cousas, e non é así. É que depois dun día de traballo duro de 10, 11 horas todos os días, a verdade é que costa bastante ir ao gimnasio. Eso é o traballo que temos, o gimnasio é a obra. Home, aquí hai gimnasio, que aquí hai músculo, que... Nótese, verdad? Vas? Todos os días. O corpo hai que traballalo todo o ano, e se queremos ter unha boa calidade de vida,
pois hai que traballalo día a día. Nunca estuve no gimnasio, vou entrenar equipos e traballo por aquí e listo. Eu fago exercicio aquí cara ao ordenador. O mellor hai moita xente que se apunta e despois non vai. Desconecta, sí, ese como con todo. Hai que ser constante, todos os días, constante. Pero temos moita xente que é constante, moita, que leva desde o principio aquí con nós, aí a todas. Un bo propósito de setembro, verdade, Belén? Sí, desde logo que sí, Debería de vir todo o mundo, a probar, todo o mundo a probar. Todo o mundo, claro que sí. Por certo, levantamento de Fátima, esa nova disciplina no gym xa partiu. Xa falarei con ela esta tarde na radio, xa lle preguntarei que tal foi, sí? Eu creo que pode chegar aos Xogos Olímpicos de 2020. O rapaz, bueno, por aquí, ides aos gimnasios, sodes de facer deporte ou non? Eu son constante en que todos os anos me propoño o mesmo, non o cumpro. O sea, aquí estás na estadística esta de que, claro, o 20% dos que se apuntan se dan de baixa antes de 3 meses, Perico. Eu son máis dun terceiro grupo, que son dos que se apuntan, pagan, non van, pero botan máis de 3 meses pagando. E presumes, non? Non estou nin en forma, perdo os cartos, así estamos. E ti só sei que? Eu sí, eu fago deporte. Sí, ti me contabas aí que ti tiveches un pasado deportivo. Un pasado bastante interesante deportivo. Bueno, sí, pero agora coa intriga aí. No taekwondo. Vale, claro, que facía aí deporte, pero agora menos. Pero bueno, como ben nos dixeron aí... Hai unha cousa que é moi importante, hai que diferenciar o deporte competición, que bueno, é duro, do deporte saúde. É dicir, si consideramos o deporte saúde e facemos deporte como saúde, habería moitísima menos xente con problemas físicos dos que hai. Entón, eso é moi importante reivindicalo, e o gimnasio é moi importante e é fundamental, e non son os cartos, non perdes os cartos. Inda que vayas un día ao mes, estás ganando algo. Está ben invertido. Os gimnasios ou facer deporte na casa, porque con moi pouquiño podemos facer cousas. María, vente conmigo, porque mira que temos hoxe de invitado no programa un superadestrador, Javier Rey. Que tal, como estás? Que tal? Bo día. Que ademais hai que seguilo todos en redes sociais, porque aí nas túas redes, que tal, como estás? Que tal? Moi ben, Pois tes aí como moitos vídeos, moitos tal, que podemos botar un ollo, pois por se en casa queremos... Que o fixemos moito na pandemia, que estábamos todos aí con tempo libre, facíamos deporte. Eu facía o daquela e agora parei de todo. Bueno, pois María, estamos aquí ti máis eu porque Javier vasnos explicar aí un pouquiño pois que podemos facer na casa se queremos, por exemplo, que ahora está moi de moda tamén entre nós, entre as mulleres, facer esos entrenamentos de forza, non? De dicir, bueno, eu quero estar como máis, bueno, pois mellorar a postura, se estamos moitas horas diante do ordenador ou tal. Que podemos facer? Vale, sí que é verdade que a raíz da pandemia, como dicías antes, puxose moi de moda o adestramento en casa, o adestramento a través do ordenador, non? O adestramento online. Que podemos facer sempre é unha pregunta que os adestradores orientamos a resposta en función do obxectivo. Se o obxectivo entre as mulleres é moi habitual, pois a palabra tonificar, non? Entre comillas, é algo que adoita interesar moito, non? E despertar emocións. Pois, efectivamente, o adestramento de forza é algo super importante a niveis de saúde, pero tamén de estética e obxectivos máis concretos de Por eso, como temos aquí a nosa María, que nos vai exemplificar perfectamente o que expliques, que podería facer? O sea, que poderíamos coller e facer na casa? Vale, normalmente para organizar o adestramento de forza podemos facelo en función de distintos conceptos, ¿no? Se nos vamos a membro inferior, os principales conceptos que temos son un patrón de sentadilla, coñecido por todo o mundo. Horrible, non gusta nada, a sentadilla xa. E un patrón de bisagra, vale? Un patrón de sentadilla é máis... Vale, claro, como facer unha sentadilla ben feita, non? Sí, vale. Iniciaríamos na zona de pelvis, de cadera. A ver, yo me siento como se me sentara en una silla, me explicaron una vez, ¿no? Fala bastante ben, sí. Ahora, o problema é canto tempo teño que Vamos a subir cara arriba de novo e iniciamos máis concretamente en cadeira, botando o culete hacia atrás. Vale, e despois van as rodillas.
Este teño non sei rodillas, por a teño as casa dereitas. facendo, non? Bastante ben. Eu o que melloraría aquí moito sería o calzado. Claro, é que Facer unha hoxe sentadilla. é que non sabía que había gimnasia, quixen Non vir moi guapa, avisamos. quixen vir moi guapa. Próximo día trae os tenis, Pero bueno, sí, contando con zapatillas, Levántame. vale. Sí, e levantamos. Vale, ese é un dos padróns principales que temos que traballar, o da sentadilla. Despois, nos iríamos a un patrón máis centrado na pelvis, na cadera, que sería o de bisagra. Se me quero agachar para coller algo Eu chamolle chan, tocar non? Pero aquí é importante, sí, xusto. Non chego. Pero aquí é importante manter a curvatura lumbar, Así sempre. Vale. Ela está facendo ben? Non, o está facendo mal porque está redondeando toda a columna. E como non? hai que Estás facelo ben? perdendo esa curva lumbar. Entonces, se miramos cara ali, por exemplo, para manter a lordosis que lle chamamos a curvatura natural lumbar, terías que manter o culete mirando hacia atrás e aquí esta curvatura. Culito en pompa. Podes desbloquear aquí os xeonllos. Doblar un Aquí. pouquiño a rodilla Sí, logo. doblar un pouquiño. pouquiño. E ata aquí estaría Vale. máis ou menos o teu límite, pero Mira, bueno, xa me tira, hai xa me cousas doi. aquí que mellorar. Xa me doi por aquí, ¿no? Doi. Vale, volvemos a subir. Vale, Bueno, moi mellorable, temos que falar un Teño rato que falar, despois. despois- Sí. Despois repetimos Os aí. adestradores dades moita caña. Despois repetimos. Vale, e que máis podemos facer? Ben. Porque vexo que trouxeches por aí unhas gomas, non sei para que Sí, son. temos outros dous patróns importantes que traballar E para a de espalda membro tamén. superior, sí, espalda, que son os de empuxe e os de tracción. Vale, un patrón moi típico de empuxe son as flexións no chan. Ese se Como temos que facer? Unha tabla. Igual, Vale, Javi. por Tírome. exemplo, se vamos Tamén, chan, María disposta a todo, poderíamos- dicía Javier, pero ela tírase xa. Aí. Sí. Encántame. Aquí, unha das principales cousas que temos que controlar tanto para empurrar como para traccionar é a cintura escapular. Vale, entonces Que é a moitas cintura veces escapular? a cintura escapular, digamos que coloquialmente son estas paletillas que temos. Vale. Botar o aranquel para arriba ou para baixo. Aquí, esos homóplatos. Vale, Eso eso é. ten que estar plano. O primeiro que temos que ter é conciencia e control corporal sobre esta zona. Vale, entón, se teño as mans aí, vamos a intentar que os brazos estén estirados en todo momento. Vale? Entón, desde aquí, intenta que estes dous osos que tes aquí se xunten aquí. Ahora, Moi ben. Vamos xuntando. Sí, e agora, se tes este contacto coa miña man, intenta evitalo, vai para arriba. Eso é, intenta encorvarte, este sei. costa un pouco máis, Sí, non? sí. Vale, intenta evitar este contacto conmigo. Vale, ahora volve. Este é un pouco complicado, Sí, non? Vamos. Vale, entón, aquí o que quero é que sexas capaz de sentir Vale, estamos e como- controlar esa cintura escapular e despois separar. Agora. A min isto veme moi ben, porque como Agora tú... xa o ten. Mira, ves, como estou na peluquería torcida, hago isto e relajo como máis que abre, non? Esta zona Sí. así. Chamas o tigre ou que? Sí, ten moitos nomes. O O meu, tigre, dices. teño un amigo que A di mí que dixéramos é o unha vez- exercicio con máis nomes do mundo. Bueno, pois Vale, mira, este exercicio unha vez está moi controlamos ben. isto, xa podemos facer exercicios con unha boa calidade e máis seguridade, tanto a hora de empurrar como de... Ajá. Vale, Javi, dime que temos que ir Traccionar. despedindo. Danos un máis, así rapidiño, que poidamos facer Un na exercicio casa. máis? Sí, non sei, algo máis. Vale. Se nos vamos a algo práctico que pode facer calquera na casa, vale. Outra cousa que podemos facer é ganar moito control sobre a pelvis, vale. Entón, estábamos facendo un traballo sobre a cintura escapular, non? Se quero traballar sobre todo a pelvis, nos vamos aos movementos de proxectar a pelvis cara adiante ou proxectala cara atrás, vale? Estou actuando sobre esa columna lumbar, pero sobre todo centrando na pelvis. Cando isto para diante. Esto cantas repeticións? 3 ou 4. Esto aquí xa estamos falando de 12. 12? De 12, de dosis. Ah, Entón, vale.
Isto xa é moi específico en función da persoa, da súa capacidade e do obxectivo que estamos conseguindo, pero, bueno, facer isto unhas 20 veces nunha posición... Asequible, María, como ves? É asequible para case todo o mundo, non? Eu creo que 10 chegan, 10... Para empezar. Para non forzar o principio. Bueno, pois, María, vente conmigo á mesa. Javi, moitas grazas por vir ao termómetro. Todos tomando nota da casa tamén, a buscalo nas súas redes sociais para, bueno, pues a preguntar máis truquiños para estar en forma. Grazas, Javier. Gracias, Javier. Volvemos, xa me sinto moito máis dereita, moito máis dereita, Claro que sí. Gracias, Brava, chicos, María. por ese apoyo. Claro que sí, claro que sí. Era todo para que ela realmente sabe facer todo. Claro, non parou de falar. Sí, eso ten mérito, efectivamente. Bueno, exercicio que importante, porque mirad, imos a saduar xa a Pepe, que é un rapaz de Monforte que ten agora 25 anos e que perdeu, atención, 50 kilos de peso. Agora nos dirás cando, Pepe. En gran medida o deporte creo que te axudou neste proceso. Sí, foi a clave fundamental para empezar o meu cambio e conseguilo. Estamos vendo aí unhas imaxes túas. Pepe, cantos kilos chegaches a pesar? Pois eu o máximo que eu sepa foi sobre 120 kilos e conseguín baixar ata 70 kilos. Logo, bueno, iniciei un pouco no ximnasio e tal, e logo aumentei un pouco os meus kilos para gañar algo de forza e masa muscular. E como foi ese proceso? Porque entendo que dun día para outro nin se aficiona ao deporte, nin logra ese hábito. Como fixeches? Bueno, pois a verdade é que foi un proceso moi longo de moitos anos. O sea, eu intentara xa adelgazar outras veces, pero a verdade é que no meu caso, polo menos a obesidade foi unha patoloxía que veu con outras, porque non tiña unha boa circunstancia así persoal e demais, tiña tamén moita ansiedade, comía moito, tampouco tiña inculcados hábitos saudables, nin na cociña, nin no deporte. Entón, pois, bueno, justo no 2017 cadrou un pouco que a miña situación persoal mellorou un pouco e cadrou que no instituto no que estaba estudando o bacharelato, pois deron unha charla sobre alimentación e, bueno, como que vin unha explicación científica a que, a ver, técnicamente se seguimos e calculamos as calorías e tal, sí que se pode adelgazar. Entón, pois, bueno, fun así un pouco seguindo a base de que un adulto medio normalmente consume 2000 calorías, o que eu non sabía é que naquel momento eu non era un adulto medio normal, porque estaba moi pasado de peso, entón seguramente o meu corpo por vivir xa gastaba moitas calorías. Entón, pois, bueno, metín un recorte brutal de eso, de igual non sei cantas calorías estaría comendo nese momento, pero igual comía 5000 ou 6000 calorías diarias e pasei a 1900 ou así, casi bastante radical. Bueno, empecé camiñando todas as mañás, e logo tamén outra cousa foi que a mí dame moita vergonza facer deporte, porque nunca o fixera, non quería que me vira nadie, entón, pois empecé camiñando e levantándome. É que eso pasa moito, Pepe? Sí. Levantábame ás 7 da mañá, que igual é un mítico de, bueno, pois empezar así a mañá, pero simplemente no meu caso foi só porque non quería que me vera ninguén, porque eu pensaba que non o iba a conseguir. Entón digo, bueno, pois vou esta hora, non me ve ninguén, e se fallo, pois nadie se entera. E agora mírate facendo carreiras, Pepe. É que estamos te escoitando todos moi atentamente na mesa, non sei se lle queredes preguntar algo a él. En primeiro lugar, darlle os parabéns, porque un cambio así ben merece pois ser parabenizado, e realmente que foi, dis que ese detonante ven dunha charla no instituto, e que importante é recibir que o cuidado físico vaya moi ligado á educación, non, supoño? Sí, eso eu creo que é fundamental, porque moitas veces, bueno, non sei se fai suficiente fincapé. A ver, eu acabei o bacharelato no 2017, agora non sei como están as cousas, pero bueno, sí que creo que charlas deste tipo poden axudar un pouco, en plan, simplemente explicando dende a obxectividade en plan científica de hai estas calorías,
o sistema nutricional funciona así, o deporte é importante por isto, bueno, eso pode che axudar. Pero, bueno, no meu caso tamén veu ligado a esa situación persoal, porque moitas veces creo que se olvida que a obesidade pode vir con outras patoloxías como a depresión ou a ansiedade. Xosé. Ser de Monforte marca, eso é moi importante, vale? De sober tamén. Pero a partir de aí, eu penso que é moi importante a mensaxe que tú estás dando a xente, non teñas nunca vergoña e síntete moi orgulloso e decirlle a toda a xente que non teñan vergoña, cada un ten o corpo que ten e ten que facer o deporte que ten que facer. E tamén é moi importante que nos centros de estudios se focalice na xente de que o deporte é saúde. Hai un deporte competitivo que é moi bonito e todo o mundo quere ser pois unha gran figura, pero hai outro deporte que é saúde e tanto o deporte como a alimentación deben estar nas escolas. E ademais tamén quizás non deixarse, ao mellor a veces engordamos uns kilos, non deixarse coller moitos, porque despois costa moito volver. Eu teño a xente conocida que, claro, baixar estos 50 kilos, eso é moi duro. Cando ao mellor subes 3, 4, pois xa procurar non subir moito máis, porque cas edades, ou cas costumbres, ou ca vida que leves, pois eso, procurar non subir moito, porque despois é moi difícil baixalos. Pois Pepe, moitísimas grazas pola túa testemunha de vida sana e de cambio de vida e de que se un quere pode. Un bico moi grande, Pepe. Muai. Moitas grazas. Chao. Bueno, que grande a testemunha de Pepe, son as 13:19 minutos deste mércores, seguimos moi pendentes desa borrasca Aitor. Agora estamos na hora, Bernardo, onde antes nos contaba Xavier que temos que ter moito ollo, Agora, ao mediodía, comeza o peor, efectivamente.